Os Contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo. Moi boas, estamos a 20 de marzo, xa estamos na primavera, no Corte Inglés, no Conservatorio de Vigo. É o programa número 11 xa do podcast. E hoxe queremos facer un programa especial, non vai haber novas porque levamos un ritmo bastante rápido de podcast, entón calquera última nova podedes consultala na página do centro. Sabedes que se queredes participar no podcast, quedan pouquiños, se queredes mandade un correo a podcastcemusvigo@gmail.com ou contactade polas redes do centro. Hoxe temos a unha persoa que está impartindo clase neste momento no centro e non podíamos perder a oportunidade de conversar con ela, que viñera ao podcast. Así que moitas grazas por vir. Ela é Antía Muiño, profesora de guitarra no conservatorio, pero podemos coñecela pola súa trayectoria artística, pola súa voz e polas súas composicións. Se non a coñecedes, este é o momento de coñecer de primeira man todo o que está facendo. Moi boa, Antía, moitas grazas por visitar os Contos da Miñoca. Hola, moi boas. Grazas a ti. Que tal vai a túa experiencia no Conservatorio de Vigo? Pois estou moi contenta. Estou moi a gusto no centro, cos alumnos, co resto de profes. A verdade é que estou contenta. Genial. Ti eres profe de guitarra, verdade? Sí. Ben, pero o que queremos falar hoxe, normalmente a xente que ven ao podcast sabemos a súa actividade no centro, pero descoñecemos a súa faceta artística. E hoxe, precisamente, o que máis nos interesa. Primeiro, ti eres de Santiago, non? Sí. Creo, picheleira de primeira ou... Bueno, depende a quen lle preguntes. A miña casa familiar está no Milladoiro. Pero, bueno, toda a vida pois, estudiei en Santiago, dende pequena, dende o colexio, entón, bueno, sempre fixen vida en Santiago, sí que me considero de ali, vamos. Teño todo o meu círculo ali e sí, síntome moi picheleira. Mola, Santiago, mola. Aí foi onde comezaches na música, logo? Sí, bueno, donde empecé a estudala, non porque empecé ali no conservatorio. Bueno, non, minto, empecé antes nunha escola de música, na escola de música de Ames. Sí. Empecé aí coa guitarra. Antes xa estaba tamén coa pandeireta, como cantareira, digamos, nestas clases que se dan, no? Extraescolares, tamén do Concello de Ames, e aí comecei coa música. O sea, os inicios foron a música tradicional. Sí. E logo xa te decantaches pola guitarra. Foi casualidade da guitarra ou por que escollites? Sí, foi un pouco casual, a verdade. Foi, de feito, fun obrigada. Fun un pouco obrigada polos meus pais. Eles tocaban xa algo da guitarra? Que va. Non, o que pasa é que eu cantaba dende sempre, dende nena, e cantaba todo, absolutamente o que escoitaba na radio, o que poñían meus pais no coche. Entón, bueno, sempre me gustou. Entón, dixeron, bueno, esta rapaza hai que metela en algo máis, non? Entón, dixeron, bueno, pois a guitarra é un bon instrumento para que se poida acompañar. Esa era a idea dos meus pais. Despois, claro, e eso, ao principio fun obrigada porque non vía, para mí era como moi complicado, vía o super difícil tal, pero a primeira clase que fun xa encantada e non foi precisamente o tipo de guitarra, non, que bueno, que nese momento meus pais esperaban, o sea, non era foi unha clase de guitarra clásica, non? Como entendemos, que non me gusta moito o término, non? Pero era guitarra académica ou guitarra clásica, e aí empezou o meu camiño, non, coa guitarra. Eu sempre reivindico o papel da guitarra na música tradicional porque creo que é un instrumento tradicional. Hai unha boa tese ao respecto. En todas as casas, eu recordo que sempre na miña casa había guitarras. Nas barberías había guitarras para que tocara. É un instrumento que está, creo que moi ben sellado a nosa cultura. Entón reivindiquemos que é un instrumento tradicional. Estuvo presente en toda a historia. E logo despois xa entras no Conservatorio de Santiago. Sí. E fixeches guitarra, todo? Sí. ¿No? Fixen guitarra, sempre guitarra, o sea, estiven, pois eso. Eu comecei relativamente tarde, o sea, aos 12 anos ou así, que, bueno... entón, estuve en 3 aniños na escola de música, directamente despois ao conservatorio, fixen profesional ali, en Santiago, e despois fixen superior en San Sebastián, no Musiquene. Eso que quería chegar aí. Despois, eso, faz superior no Musiquene. Ese cambio de comunidade ou ese cambio de centro, pensas que foi decisivo, aportouche outras cousas?
Sí, eu penso que sí. Home, non sei, nunca se sabe, non? Como tería sido noutro lugar. A final é que cada sitio que vas, pois coñeces xente distinta bueno, pois que te nutre, non? Dunha maneira, e o propio centro, a propia o espazo, todo te nutre, non? Entón, bueno, todo inflúe. Para min a experiencia musical foi moi boa, o sea, foi dura, porque é un centro, bueno, todos os superiores, non? Son moi exixentes, pero é certo que, bueno, Musiquene pois ten un nivel de exixencia moi alto, pero aprendín moito, moitísimo, non só de guitarra, sino a nivel xeral, non? De música, o sea, foron 4 anos nos que, bueno, pois estiven aí nunha burbulla musical a 100%. Bueno, ali coñeces a xente moi distinta. Tamén hai outras especialidades, non? Outras, non só o clásico, tamén está o departamento de jazz, que co que tamén, bueno, pois tiven relación, digamos, e bueno, sí, a verdade é que aprendín un montón. Un tremendo centro o Musiquene. A semana pasada tiñamos no podcast a Andrés Silva, outro guitarrista, tamén del formado en Porto, que tamén se foi a rematar a carreira a New York. E falábamos deso, do que o cambio de entorno nos pode facer un pouco mesturado coa improvisación, o improvisar sobre a nosa vida e un pouco facer pequenos cambios. Non sei se no teu caso ese cambio foi o que fixo despois sacar o teu primeiro disco ou non. Pois igual, a ver, realmente, cando saquei o disco e cando eu comecei a ter tempo, digamos, para procesar toda a información musical que eu tiña na miña cabeza, non? Porque ao final bebín de moitas fontes, non? Durante moitos anos. Entón, ao rematar a carreira foi o momento de decir, vale, agora apetéceme facer a miña música, non? E apetéceme comunicarme co mundo dunha maneira un pouco distinta. Eu viña xa sí que viña facendo pois concertos igual como intérprete, non? Tamén cantando, o sea, non só tocando, sino tamén cantando, pero sempre cancións doutros, sabes? Cando empezaches a ter os teus temas? Pois xusto no 2020, bueno, un pouco antes xa tiña feito, non? Pero no 2020 foi o ano que tamén coincidiu coa pandemia. Que tamén foi aí un momento de reflexión, bueno, de ter tempo tamén, por outra parte, de ter tempo e non ter outra que estar na casa comigo mesma e coa guitarra. Xuntáronse moitas cousas, entón aí foi cando naceron moitos temas que despois está en Carta Aberta. Carta Aberta, de feito, esa canción naceu aí. E ese foi o momento. A Carta Aberta o primeiro disco, non? De Antía. Sí. Saiu no 2020, xusto. Sí, creo que o disco... No, saiu o tema, o single, porque eu primeiro publiquei vale. o sinxelo Carta Aberta como sinxelo, e eso, publiquei un pouco sin ter o disco, O sea, non foi como un adianto do disco, non, foi, mira, vale, teño este tema... Sí, aparte. Sí, nun principio, nun primeiro momento, sí, foi, mira, teño este tema, xa viñéramos facendo algúns concertos, entón dixen, bueno, apetéceme publicar este tema. Entón, a partir de aí, cando publicamos ese sinxelo, pois tivo moi boa acollida, a verdad. Entón foi como, ostra, pois vou seguir, non? Entón, despois, tempo despois, naceu o disco. Pero primeiro foi ese sinxelo, despois veu Herba de Namorar, e un pouco así como sin grandes pretensións, sabes? E despois, bueno, mira... Pois xuntando aí para o disco. Sí. É verdade que o disco sí que ten ese ambiente como íntimo, non? Como de estar na casa, ti ca tua guitarra. Invitamos a todo o mundo que o escoite. Se pos Antía Muiño, estive agora preparando un pouco o que íbamos falar, é impresionante que o primeiro que sae como a imaxe en túa aí en Times Square, creo que é, non? Enorme, sí. Contanos eso. Pois iso foi porque, a ver, Spotify ten unha playlist que se chama Equal, na que, bueno, ten esa playlist en cada país do mundo, non? E nesa playlist, digamos que entran determinadas cancións de artistas mulleres de cada país. Entonces, pois eu fun seleccionada cando saquei o disco xusto en 2022 para ser a portada do mes de decembro de Equal. E que ocurre con isto? Que non é só que sexas portada, é que tamén a túa foto e todo aparece
aparece nos rañaceos de Times Square en Nueva York. Entón foi pois moi forte, porque realmente eu fago unha música digamos, non de masas, non? Quero decir, e é certo que nesas portadas suelen pois, estar artistas moito máis mainstream, non? Entón, foi como unha sorpresa moi loca e foi tamén como unha, bueno, un xeito de, bueno, de animarme un pouco, non? A seguir traballando e a confiar, sí. Claro, nunca sabemos o que pode ser de masas. Eu nunca diría eso, porque hoxe en día é moi complicado. E ves nos vídeos ou en TikTok ou todo isto, que é o que se move todo, bueno, a xente hoxe en día, e nunca sabes que pode ser de masas. Entón, eso é verdad. Sí, sí. De feito, unha das cousas que estou aprendendo tamén neste proceso, porque non deixo de aprender, é que non hai nada tasado nin nada seguro. O sea, de feito, sí, carta aberta, o sinxelo, xa che digo, cando publiquei pensábamos que, bueno, pues iba a pasar sin pena nin gloria, pero non, entrou nun montón de listas, sigue tendo moitísimas reproducións e non o esperaría, nin de broma, non? Ou isto de ser portada, bueno. Sí, un tema que eu creo que se a xente escoita un poquinho de carta aberta, seguro que xa o escoitaron en outro sitio, porque sí que soou moito. A ver se teño ben os datos. Perdón, era 2020, carta aberta ao single, 2022 o disco completo. Sí. Como foi o proceso do disco completo? A produción é túa íntegra? Sí, tamén Miguel Arribas, que é outro músico que está no disco, tamén colaborou nos arranxos en algúns temas. Miguel é saxofonista, tamén toca o teclado en algúns temas. No disco tamén está unha percusionista que se chama Nerea Quincoces, que é de Bilbao. Pero sí, a produción foi basicamente miña, sí, non... É un disco no que, bueno, quería que se reflexa como se construíu nos directos que fun facendo, pois quería que se respetase iso, no? Que non sonara disco producido de estudio, non sei, quería respetar esa esencia, non? Mostrar pois quen era eu nesa época, non? No 2022 e mostrar un pouco que viña facendo. A carta de presentación. Sí, totalmente. E agora estamos, 2024, fai un mes, febreiro, non? Saiu O Paxaro. Sí. Contanos que é O Paxaro. Bueno, pois O Paxaro é un tema que se sai un pouco da estética que é carta aberta. É un tema no que quixen, pois eso, experimentar non só con outras sonoridades, senón tamén con outros músicos. Aquí sí que está de produtor un amigo e un musicazo que é Lucas Decenti, que veciño de Catoira. Veciño de Catoira. Amigo en común temos aí. Sí. Lucas. Pois sí, é amigo dende fai moito e a verdade é que, bueno, gustoume moito traballar con el. Mesturou no Cernadas e bueno, son melodías tradicionais, un cantar e despois unha muiñeira que eu aprendín pois nesa época que comentábamos antes cando estaba neste grupo de cantareiras. Bueno, e as coplas pois as do cantar aprendinas así e as da muiñeira pois recollinas en cancioneiros, basicamente así. Pois genial, escoitamos un poquinho de O Paxaro e logo seguimos falando. Vale. Pois con todos vos, O Paxaro de Antía Muiño. O paxaro cando neva mete o rabo na silveira. Así fai o ruimoso cando non hai quen o queira. Cando non hai quen o queira, uielelo, uielelo. Uielelo, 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 uielelo. Chama
Ben, Antía, imos a tratar ahora un tema que penso que temos que abrir como ese asunto, non? De se é posible de verdade compatibilizar a vida docente coa vida artística. É Xa. un tema delicado. Sí, é difícil, pode chegar a ser difícil, todo depende a cantidade de, quero decir, o nivel de implicación, non? Por exemplo, sobre todo no ámbito artístico, non? Eu, por exemplo, agora estou este ano, pois non traballo, non teño a miña praza, non, que teño que estar todos os días e entón, bueno, eso dame certo marxe, non, son sustitucións realmente, entonces bueno, pois teño marxe. Claro, si eu tuvera a miña praza, pois igual me plantearía facer menos horas, pedir unha media xornada. Eu penso que desta maneira sí que se podería compatibilizar. É certo que despois está outra cuestión de que ás veces non só necesitas tempo material, senón tamén tempo de descanso para crear. O sea, non é solo para facer para ter tempo para ir aos concertos e para facer concertos, que é unha parte moi importante, pero que tamén necesitas tempo para crear. E é o que eu aí é onde vexo máis a complicación, non? Polo menos no meu caso. Pero Sí. bueno, sí que se pode facer. E tamén a outra realidade é que tamén é moi difícil vivir solo de dar concertos. É moi difícil. Esa é outra cousa que íbamos a falar. En Galicia que vivan de dar concertos, moi pouquiña xente. Sí, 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 sí. En realidade o sea, unha realidade un pouco cruda. Sí. É certo que para ser docente deberíamos de ser todos artistas en activo, porque Sí. se retroalimenta. Sí, sí, non, sí, non é sí. concebible que un docente non este en activo. Entón creo que se debería de un pouco cuidar máis ese aspecto. Noutras comunidades sei que é un pouco máis a cousa máis flexible. Cos artistas aquí a verdade é que é difícil a veces, tes que tirar sempre de horas ou de formación para dar sí. concertos. Entón, dende aquí damos esa reivindicación a que hai que cuidar máis a vida artística dos docentes, xa que Claro. é esencial para, non, penso eu, para os alumnos. Eu creo que sí, que é moito máis enriquecedor, o sea, quero decir, para o alumnado recibir outra visión, porque quero dicir, hai dúas cousas. Non por tocar moito vai ser mellor profesor, eso é así, tamén é certo, vale? Pois, Pero hai que lograr un equilibrio entre as dúas cousas, non? E sobre todo ás veces nos conservatorios creo que damos como, bueno, centrámonos en cuestións académicas, pero non se lle dá ao alumnado pois a outra visión, non? A visión artística, a visión a visión profesional, ao final, non? E que pase nun profesional, bueno, pero que pase nun superior, eso sí que me parece, vamos, que non debería ser, non por debería sorte, ser. eu penso que as cousas están cambiando, porque a realidade é distinta. Ahora un artista exíxenlle moito máis cousas que ler partituras. Temos que facer de todo. Entón penso que xa está cambiando un pouco a cousa nos conservatorios. Ben, estás inmersa en algún outro proxecto que podamos anunciar por agora? Bueno, este ano estou formando parte da xira de Baiuca. Que ben. Amigo Amigo de Bayuca tamén. outro de Catoira. Outro que temos aí en común. Sí, ese sí, e despois tamén estou de vez en cando hai un proxecto con Kim García, Jacobo de Miguel, Noli Torres e Xosé Migueles. Esos pesos pesados Sí, de jazz. sí, que está é un proxecto de Kim moi bonito que está mesturando música tradicional con jazz, reversionando o cancioneiro de Adalid. Entón, aí tamén estou como vocalista. Que boa pinta ten eso, todos os amigos aí, moi ben. Entón poderemos escoitarche próximamente algunha data que podamos dar? Sí, en abril xusto o 2 de abril estaremos en Coruña. Vai ser unha actuación musical pequeniña no Teatro Rosalía. Despois, bueno, estánse pechando outras datas para máis adiante, para o verán tamén en Coruña, en Portugal, algunhas, en Praga tamén. O sea, Moitas cousas. Sí, e en Galicia algunhas máis, sí. Sabes, seguide as redes de Antía porque promete aí moita actividade e tamén todas as plataformas musicais con todo o contido que ten discográfico.
unha última cousa que tiña aquí. Ti estudiaches Dereito tamén. Sí. Bueno, penso que ven moi ben para ser músico, porque hoxe en día deberíamos de ter unhas materias de Dereito. Axudouche en algo na túa carreira? No. Aínda non? Bueno, mellor así, esperemos. No, é que toda esa parte de dereito civil, que é dereito privado, todo o que é importante para nós, a min precisamente é a que menos me gusta. Entón, claro, cando eu estaba na carreira, eu iba máis por dereito público, constitucional, todo isto así máis político e tal. Gustábame máis que o dereito privado. Bueno, esperemos que non che faga falta. Dígoche porque a min eu non estudiei Dereito, pero fíxome falta en bastantes ocasións xa. No, esa, sí, no, supoño que sí, que en certas cousas que sí, en todos os temas de dereitos e propiedade intelectual e todo isto, sí que ter esa formación me axudou, pero bueno, tampouco te creas que moito, Aínda teño moitas dúbidas con moitas cousas. Bueno, pois falaremos de Dereito musical noutros capítulos do podcast. Que es algunha cousa máis que engadir? Ou pois entón pasamos, se queres, ás preguntas da Miñoca. As preguntas da Miñoca son as preguntas que nos manda, non sei se coñeces a Miñoca daqui que está aquí na praza do lado. Ah, non teño gusto. Tes que ir a coñecela, que está ali paradiña, pobre, o único que fai é sair un poquiño a superficie. Entón mandou unos 10 preguntas para todos os convidados e convidadas. E se te animas, contestamos de maneira moi curta. As preguntas da Miñoca. Ben, pois a primeira é que nos recomendes un libro. Memorias dun neno labrego, de Neira Vilas. Un disco, Coidar dunhas colmeas de néboa. unha película ou serie, que queiras. As bestas, Unha tonalidade musical para tocar, re menor. unha cor, Lila, un lugar en Galicia, pois calquera da Costa da Morte. un artista galego, Camaño Ameixeiras, un instrumento, a guitarra. pasando para casa, unha palabra en galego, Ferreña. e agora tes que pensar unha palabra para despedir o programa, porque é habitual que os convidados e convidadas despidan o programa. Entón eu despido, xa chegamos ao final do programa de hoxe. Tedes todos os contos da Miñoca en iVoox, en Spotify, na página web de Centro, o vídeo podcast en YouTube. E se queres participar, xa sabes, correo a podcastcemusvigo@gmail.com. Tamén se vos gusta o contido, podedes compartir. Estas miñocas son gratis e atraerán a máis peixiños. Ímonos xa desta estrada primavera coa palabra escollida pola Antía. Amor. Os contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo.